Galicia é a única comunidade onde o paro descende por sexto mes consecutivo. O paro tamén descende no Barbanza, en todos os concellos, agás en Lousame, onde só se rexistra este mes un desempregado máis. Os datos do paro evidencian que Galicia segue a resistir á Covid-19 e prepara o camiño de recuperación económica. A comunidade galega é a única que rexistrou un descenso consecutivo nos primeiros 6 meses do ano. O desemprego baixou en xuño 4,59% ata situarse nas 157.718 persoas paradas. E houve un incremento na contratación do 29,21% respecto do mes de maio. A directora xeral de Formación e Colocación, Celtia Lado, valorou a tendencia positiva que reflicten estes datos e que evidencian a resistencia do mercado laboral galego, a pesares da pandemia e certa vantaxe da comunidade cara á recuperación. Lado valorizou que os datos coñecidos os evidencian a baixada do paro na evolución anual e mensual en todos os sectores de actividade. Galicia é a única comunidade autónoma onde o paro descende por sexto mes consecutivo. O noso mercado laboral continúa resistindo e xa se prepara para a recuperación. En termos mensuais, a redución do paro en Galicia en xuño é de máis de 7.500 persoas, unha cifra superior á reflectida nos 3 últimos anos. A comunidade autónoma volve a superar o millón de afiliacións, aumentando a contratación a un ritmo moi superior que na media do Estado. Na evolución anual, Galicia acada o maior descenso de desemprego de toda a serie histórica de datos e somos a terceira comunidade autónoma con maior baixada en termos relativos. A Xunta está a liderar, por outra banda, o cambio na formación para o emprego coa creación do primeiro campus virtual de España para máis de 1.000 centros acreditados e 15.000 alumnos ao ano. A Xunta ratifica a súa aposta pola digitalización da formación e permitirá flexibilidade. Especificou Lado quen amosou o seu convencemento de que Galicia enfrontará a recuperación económica con todas as garantías. Estes programas permitirán chegar a unhas 4.000 persoas desempregadas que mellorarán a súa formación e poderán acadar a súa inserción no mercado laboral. E para garantir emprego de calidade, temos que ofrecer, por outra banda, formación que estea á altura das actuais exixencias do mercado. O paro descende tamén na comarca do Barbanza, onde hai 3.154 desempregados, 286 desempregados menos con respecto ao mes anterior. E na comarca Muros-Noia, onde hai 1.961 desempregados, 159 parados menos que no mes de maio. Atopar un emprego non parece sinxelo, porén na comarca o mar, a industria conserveira e a hostalaría axudan a que a situación sexa máis favorable. Eso moi flosa, moi mal. Pensa que hai moito paro, que xente atopa emprego? Isto que foi da pandemia, eso está todo fastidiado. Eu non traballo aquí, traballo fora. Se tuvera traballo aquí, pois seguramente podría pensalo, pero a ver, salarios que se moven por aquí, eu desde logo prefiero irme para fora. Bueno, a xente anda algo parada, sí. Pero bueno, vamos tirando, como estamos agora na actualidade, depende, a ver, eu estou nun ámbito distinto, eu traballo no mar, entonces non hai moito desemprego, a verdad. Boiro conta con 869 desempregados, 52 menos que o mes anterior. Na Pobra do Caramiñal o paro descendeu en 47 persoas, hai 409 desempregados. En Rianxo hai 567 desempregados, 50 menos que o mes anterior. Ribeira conta con 1.309 parados, 137 menos que en maio. Carnota conta con 166 desempregados, 14 menos que o mes anterior. En Muros redúcese en 42 persoas o desemprego. Hai 408 desempregados neste concello. En Lousame sube o paro, pero só nunha persoa hai 126 desempregados. En Noia descenden 36 desempregados menos. Hai 671 persoas na búsqueda de emprego e 258 en Outes, onde o paro descende en 27 persoas. En Porto do Son o paro baixa en 41 persoas, hai 332 desempregados. Tamén baixa en Dodro en 21 desempregados menos, hai 145 desempregados. En Padrón hai 471 desempregados, 8 menos que o mes anterior.